Imos coa información deportiva. Grandes resultados dos atletas da comarca nos campeonatos de Galicia que se celebraron en Santiago. Manuel Paredes proclamouse campión galego de 10.000 metros lisos en Máster 55, mentres que Israel Benítez foi subcampión no M45. O atletismo comarcal segue a gozar de moi boa saúde. A base está a firmar grandes resultados, pero os atletas máis veteranos non se quedan atrás. Esta fin de semana disputáronse en Santiago os Campeonatos de Galicia de Atletismo e diferentes deportistas do Barbanza colgáronse metal e fixeron un gran papel. Un deles foi Israel Benítez, que se proclamou subcampión galego nos 10.000 metros lisos na categoría M45. Tuvimos suerte al aire libre, nunca habíamos conseguido ninguna medalla y este año pudimos conseguir el segundo puesto en categoría M45. La verdad que muy contento. Estuvo disputada hasta el final, pero después Andrés tiró en el último mil y ya no pudo aguantar. Pero bien, muy contento, la verdad. Ahora, en junio, el campeonato de 5.000, que en principio es en Santiago también, ese es el próximo objetivo bueno, y a ver si podemos llegar lo mejor posible. Comezou a temporada correndo a pista cuberta e agora é a quenda do aire libre. Ten xa os seus obxectivos fixados e afondou na súa rutina de adestramentos. En mi caso, por ejemplo, intento hacer una rutina de 80 kilómetros semanales, mantenerme ahí en esa media, al margen del trabajo que haga en el gimnasio y sesiones de fortalecimiento todas las semanas y aguantar, sobre todo mantener la rutina y intentar no lesionarse, sobre todo eso, ser continuo. Benítez leva anos competindo, pero esta foi a primeira vez que se colgou metal nesta disciplina. Va todo entrelazado, si mejoras tiempos tienes más opciones de conseguir un podium. Está claro que en categoría hay gente de mucho nivel. Este año, por lo que fuera, no vinieron los buenos buenos, sí tuvimos más opciones. Hay que ser realista en ese caso, porque si vienen la gente gallega muy buena no hay opciones. Y este año hubo opciones. Agora ten a mente posta no campeonato de 5.000 metros lisos, aínda que antes participará na carreira que se celebra esta fin de semana en Castiñeiras. Van a recaudar un poquito de fondos para el colegio de Castiñeiras, que organiza mi hermano Abraham, y ahí vamos, hay que ir. El resultado es lo de menos, vamos, yo me lo tomo como un entreno fuerte y vamos a disfrutarlo. Manuel Paredes é xa un veterano no atletismo e segue sumando éxitos. O último, converterse en campión galego dos 10.000 metros na categoría M55, aínda que el apunta un pouco máis alá. O objetivo está todavía en 3 semanas, que é o Campeonato de España de medio maratón en Mallorca. Entonces os objetivos estanse cumplindo, porque empezamos o ano subcampeón galego en cross, logo en Orense campeón galego en 3000 en pista, fai 15 días en Madrid un test a media maratón de Madrid, pois nunha proba de 24.000 personas, pois entrei 16 da categoría, facendo unha marca moi boa, que é o test que tiña pensado facer en Mallorca, que é facer ahora 1:23, que na categoría sería estar nos cinco primeiros. Ese é o objetivo do ano. E sinala que está no camiño correcto para cumprilo, algo para o que traballa semana a semana nos adestramentos guiados por Abelardo Moure. A rutina pois son 5 días de entrenamento de rodajes, e dous tamén de gimnasio, e despois vas picando carreiriñas populares para como entrenamento, e esos son o que che vai mantendo, como dicía aquí o compañeiro, son as probas populares, que son entrenos fuertes, que son os que vas adquirindo punto de pico para eso, para tempos e para marcas. No seu caso, a veteranía xoga ao seu favor e apunta que a actual temporada está a ser a mellor da súa vida. Estou contentísimo, a ver, moito tamén se basa en que non vou como ao principio a todo o que había, carreira que había, carreira que participaba. Acababas lesionado, nunca tiñas un ritmo, estabas oscilando sempre. Entonces ahora márcome pois en diciembre, esperar que salga o calendario e a partir de aí acordalo, o sea, facelo coincidir cas xornadas de traballo, e entonces buscar aquelas tres carreiras e sí, sempre se chega, o sea, sempre chego no punto. Paredes céntrase agora no seu obxectivo da temporada, o Campeonato de España de media maratón que se celebrará o 18 de maio en Mallorca.